Pois, familia, chegou o momento de decidir que pasa aí no xurado, pero hoxe está me dando unha noite... No, ahora contades o chiste para compartilo. Iago. Non ten gracia. Pero iba a contar un chiste, xa que estou, nunca contei ningún. No é momento para chistes, non é momento para chistes. No. A ver, decisión final. Bueno, pois o gañador ou gañadora do reencontro extraordinario, deste primeiro reencontro extraordinario que haxa máis, porque o pasamos de maravilla, é... A ver... Alejandra Paz! ¡Qué alegría! ¡Tan merecido, querida! Hombre, por favor. Oye, que conseguimos emocionar a Alejandra, paréceme unha cousa, vamos, di algo. É que estar aquí se nubla todo, verdad? De verdad, se nubla. Mira que veño y cantas en directo y temblan las piernas y quiero decir, todo el equipo de la liga, todos, desde todos son increíbles. Muchas gracias por tratarnos tan bien y por darnos esta oportunidad. Y gracias a todos, a los que nos ven, a los que nos escuchan, a los que nos decís tantas cosas bonitas. Gracias. Qué bonito. Pues Alejandra Paz, ganadora de este reencontro extraordinario. Gracias. Joder, me da vergüenza. ¿Cómo te va a dar vergüenza si eres maravillosa? Dar as grazas a todos os que formastes parte deste reencontro, porque foi increíble escoitar cada unha das vosas voces outra vez. Grazas pola vosa enerxía, pola vosa sensibilidade, polo voso show. Aos padriños, que vos vou dicir? Que sodes maravilloso por aportar este humor, esta maravilla que tedes dentro, que sodes increíbles. Blas, Lito e tamén Javier Saavedra. Grazas de verdade. Xurado, por suposto, moitísimas grazas. César, rematamos, pero hai que rematar como que se me esconda Alejandra, que é a gañadora. Una de las cosas increíbles. Tú lo que la Liga unió, lo que la Eso no. Tantas cosas increíbles que vimos gracias a... Ademais vivimos un momento sempre que falamos Alejandra, mais eu, Lauriña, todos e cada un deles, sempre que nos unimos decimos o que fixo a Liga, que non o separe nadie. E é real, Para sempre. Familia, moitísimas grazas por estar con nós unha vez máis, un programa máis. Seguimos creando emocións para todos vostedes. Un bico e vémonos na seguinte. Un bico, familia, a bailar!